eterna longa vida é un son de hoy. Ti nunca só camiñarás, ti nunca deixes de animar. Imos ale Unión Ale, Ourense campeón. Ourense somos nós, deixamos de vender, hoxe imos a gañar. Seareiro cantará. Temos nova xornada de fútbol en Oirá marcada pola chuvia e polas necesidades de ambos conxuntos. No día de hoxe, este campo albergará o derbi contra os nosos veciños de Barbadás, que necesitan gañar para afastarse dos postos de descenso. Na outra banda, como non poda ser de outra forma, están os nosos a Unión Deportiva Ourense, que tras vencer en Arzúa buscarán hoxe 3 puntos que lles permitan continuar ca boa racha e non desvincularse desa zona alta de playoff.
Gol!